exército. Ola parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque. Un programa feito para esas persoas que se queixan aos árbitros, lle tiran cousas ao campo, se meten con eles, din non sabes de fútbol, non sabes de baloncesto, non sabes de nada. Pois para esa xintiña está feito este programa. E, como sempre, é un programa patrocinado pola mellor fábrica de toldos do mundo mundial. Estamos a falar de Toldos Gómez. Moi ben. Por fin saiu ben fiado todo. Como non, agradecemos outra semaniña máis a Toldos Gómez por patrocinar este fermoso exército Meque Meque e por confiar no programa. E claro, hoxe tiñamos unha sorpresiña preparada, trouxemos alguén que a xente do YouTube xa nos estará vendo, pero a xente da radio aínda non o sabe, para presentar o noso gran toldo, pero que dará para os próximos programas presentar. Bueno, foi un digno problema meque meque. Totalmente. O tema das medidas mal, aquí. Esta semana prometemos de verdad que vai a vir eso que ten que vir. Estaba pensando, bueno o mellor no. Pero sí, e como sempre, outra semana máis estou moi ben acompañado de Lidia Veiga e Miguel Gómez Abad, meque recurrentes a este exército, e traemos a outro meque máis que apareceu no primeiro programa, que foi a voz iniciadora desta tempada e que hoxe lle poñemos cara. E está con nos hoxe aquí Antón Rubal. Que tal, Antón? Hola, moi ben, encantado de estar aquí. Moitísimas grazas por vir. Hoxe compartimos mesa con Antón e, bueno, que nos facía moita ilusión que, jolín, a voz inspiradora do exército Meque Meque, esa voz que nos fala dende arriba, a que dirixe este exército, pois hoxe está sentado con nós aquí na mesa para falar. Baixei o... Baixou. Notase por como o micro, porque a nós a veces non nos escoitades porque non nos sabemos poñer diante del, pero aquí este é todo un profesional. É a costume, non? É os problemas de ser vello. Presentación así rápida para Antón. Moita xente xa debe estar piscando esta voz deste home, sí que me soa, de que me soa. Antón pode ser das voces máis recoñecidas da TVG, dos series e filmes en galego, e é que estamos falando con Goku. Sí. Estamos falando como era da Nani, que non me acordo o nome do señor Sheffield. O Sheffield. A ver, que máis? 007. Mi madriña. Non trouxeches os deberes feitos, Batman. Sí, pero que teño algúns na cachola de telo falado outro día. 007 cando é Daniel Craig. Os outros 007 deixei yo a outro. Batman cando é Ben Affleck, cando fan outros. Os mellores. Sí, é verdad. Bueno, Ben Affleck eu discrepo. Bueno, vamos poñer agora a discutir deso. Non vai deste programa, non? No. E bueno, que sorte pois contar coa tua voz para os Meque Meque e poñerlle pois iso, esta prosodia, esta melodía ao exército. Falábamos antes de que, bueno, o programa está feito para a xente que critica os árbitros. Claro, unha das cousas da vida de Antón está levantando o dedo para a xente da radio que nos está descoitando. Árbitro desde hai 40 anos. É árbitro. Árbitro profesional. E foi aí unha tiradiña ao Antón. E de xogos imos a falar, tanto de, pois, eu que sei, dos deportes, como dos xogos de toda a vida, que xogamos dende cativas, que se xoga de adolescente, e que xogamos aínda agora, porque, bueno, ter idade non implica non xogar. De xogos imos a falar. Vos que xogos traedes? Mima, é que acaba de pasar algo super guai, en verdad. Estaba facendo unha travesura por detrás e que... Estaba facendo unha cosa meque. Que traes aí, Antón? Como lle chamades a isto vos? Isto que é? Trompo. Eu buxaina. Buxaina tamén. Que mentireiro, que cabrón. Pois... Vai dicir peonza, pero peonza en castelán. Eu, na miña terra, eu son do Valadouro, e ali eu sempre lle chamei peón. Así tal cual. Peón. Como do xedrez. Un peón. E a isto... Canicas. Seguro que ten outro nome. Sí. Bolas máxicas. As bolas. Isto é xogar ás bolas. As bolas. E o burato onde cae a bola chámase
Peón. Ah, está como O fixo burato co onde peón. caen as bolas, xogar as bolas. Estas son bolas de Un xogar. burato. Guá. Como? O guá. O guá. Guá. Tú xogas as bolas, tiras e ten que caer nun burato. Vas unha bola apretando con outra, cae nun burato que se chama guá. Guá. Guau. Guá, tal cual, o guá. Que Bueno, forte. polo menos no Valadouro, eu creo que toda a costa de Lugo. Juan está asentando así a cabeza de eu tamén. Pero O guá, non? O guá, Pero aí xa entramos Este dun rapaces corte novos, é o que teñen. xeracional, Totalmente. Aí, Claro. Aí hai de Xoguei onde falar. cando o colexio. Bueno, eu diferencio dúas formas de xogar. Unha no entorno do colexio e outra no entorno da miña aldea, no meu grupo de casas. E aí teño unha sorpresa moi importante, unha sorpresa, un xogo moi original. Bueno, En no colexio serio? tamén houve un que foi bastante original na súa época. Unha Despois contarei. dúbida pregunta, porque claro, eu de cativo tamén xogaba as bolas, se caían no guá, quedabaste coas bolas dos demais ou cada un collía despois as súas? Porque eu lembrome que como perder as bolas, pois perdéchelas. Había varias modalidades, como perder a bola, apapabancha. Eu non lembro exactamente a mecánica nin as regras da forma de xogar. Estamos falando de cando Vitiza andaba... en fin. Entón, recordo de xogar moitísimo as bolas, pero como había varias modalidades, non sei exactamente non lembro as normas exactas de como eran todas. E se as conseguías todas, podías pedir un desexo. E logo volvíanse a esparcir todas. Pero eso é como do trompo. Podíase furar o trompo do compañeiro, non se podía furar o bueno, trompo. había quen tiraba a romper, Claro. O que tiña o burato, mira que... Claro, Isto non é daquela época, isto fixo un compañeiro meu, Gaspar Somoza, Eso non o deixan recoñecido pasar. actor do Braxe, que aparte un gran fai moitas manualidades. Ten armadura por riba, E teñoa Total, sí. como un cariñoso recordo de un compañeiro que me quere ben e que lle quero ben. Teño ali nun dos escritorios que teño de adorno. Pero, como aí vamos falar de xogos, acordeime trouxera. Claro, porque ese non é o trompo que temos todos na casa. No, outros chinos. Isto Pero era é- isto estilo, isto era o estilo. Ostras. Había obras de arte. Pero está de evolucionado. trompos. Porque o fillo do zoqueiro tiña o trompo máis Máis guai. que había. Viña un trompo traballadiño. E a peola é o cordón con que se envolve. Chámase peola. Por nosotros chamámoslle peola. Habrá quen dirá piola, non sei, piola. Eu lembro chamarlle peola. Estamos perdendo moito patrimonio. É porque un cordonciño que lle atas aquí, e pois Sí. tíralo, e se o tirabas e lle clavabas a outros, podías partilo, o rombo, Que dis? Sí, peón do meu avó non me contrario. enseñaba a tirar o trompo. Meu avó enseñaba a romperlle o trompo aos demais. Quería... Que agresividade. Digo Sí, en serio, sí. Eu Que acordome forte. unha tarde dele enseñando unha técnica para que me coincidira aí o trompo en riba do outro e o fendera. Agora que- Se o cantas máis veces o botas en riba, máis posibilidades hai de que rompa, porque vai fendendo a madeira pouco a pouco. Que forte. Agora entendo porque a xente que nos escoita non o ve, pero o peón que trouxo aquí o Antón, arriba ten como un escudo. Isto A mellor é para iso. puxo Claro. o meu compañeiro, non sei se exactamente para iso, non lembro naquela época que tivera esta chapiña arriba. O que lembro é que tuveran unha punta así Potente. Rollo a la barda. Eso Sí, non sí. pasa un control de Sí. aeropuerto. No, ese non cho deixan subir, non. Sí. Isto, xa vos digo, isto era na escola, no colexio, no grupo escolar de Freire de Valadouro, había unha afición ás bolas e ao peón, e houve unha temporada que xogábamos a unha cousa moi rara. Aquí. Ahora levase de mal costume quedar para pegarse unhas hostias con perdón os rapaces. Nós xogábamos ao boxeo. O boxeo, cando o boxeo era un deporte que se vía na televisión como quen ve o fútbol agora. O boxeo tuvo moita presenza nos medios de comunicación. Era un deporte moi seguido. Eu lembro do meu pai levantarse ás 4 da mañá para ver un combate de boxeo de Perico Fernández, campeonato do mundo. E os nenos estábamos impregnados do que facíamos maiores e do que había na tele. E xogábamos ao boxeo, pero non de quedar a pegarte, senón de organizar un combate de boxeo con un cuadrilátero marcado no chan, cun que facía de árbitro, con técnica de colocar os puños e sin lastimarnos demasiado. O sea, tocándonos e golpeándonos, Demasiado. A toques. pero xogar ao boxeo a boxear, que non é Xogos de rol, os míticos xogos de non rol. é dicir, xogamos ao boxeo durante unha temporada grande. Dicio, de que eu penso agora?
andar a... Pero ora o novo seo xogar o Fornite, romper o teclado. No, bueno, o Ibai vai aí coa velada do ano, ollo, Pero eu preguntando, porque claro, íbamos falar dos xogos, estamos falando dos xogos, e preguntei aos máis vellos da casa por xogos da súa época. E un deles que me dixeron era ese, pegarse, darse malleiras. Pero que amo dixo foi miña avoa. Unha señora que veu aquí á radio, que é pura avoa meque, que debe ser unha señora que debe medir 1,50 m, como moito, estúvome explicando esta semana que ela mallaba en todos os rapaces que había, e dicíame, que os saltos eran máis difíciles de baixar, para que... E non dobraban, me dicía, non dobraban e pegáballe. Sí, E eu me dixime, mima a brutalidade esa de peña, pero as rapazas tamén, nada de separar, no, todo o mundo a pegarse. A min contoume miña sogra que elas, cando era ela nena, que se dedicaban, cando os maderistas deixaban un trator ou un camión de leña toda colocada para que volvira a cargar, aguantado con os paus para que non caeran, iban, les arrancaban os paus e iban por río. Toda a madeira tiñan que ir sacar ao río outra vez, pero, o sea, eso era divertidísimo para eles. É que non xoga quen non quere. Sí. Eso é así, Sí. Ahora parece que non. Que parece que as cousas foron cambiando e os nenos non xogan se non teñen unha pantalla diante ou se non lles dis a que teñen que xogar. E é que xogan os nenos de agora? Tá cousa complicada, porque aquí, claro, pa min, explicábolo a vos outro día, hai unha diferenza moi grande dos nenos que aínda nos criamos e dos nenos que se crían en vilas ou en aldeas aos nenos que se crían en cidade. Estive buscando información sobre isto e encontrei algo moi interesante, que era un chaval que analizaba que o tempo pasa e o medo crece, non? É como antes desaparecían moitos máis nenos, agora non desaparecen tanto, pero porque antes, claro, pues andaban sueltos, deixábaselles marchar, non volvían hasta sabe Deus que hora, non se lle tiña uns horarios tan marcados como agora. Os nenos antes andaban cunha navalla, agora un neno con 7 anos que ande cunha navalla na vida. Esa navalla utilizábana para, pues, ao mellor coller unha rama dun árbol e facerse un triacroios, sabes? Sí, Entón, claro, os xogos cambiaron. E a zona tamén, porque a urbanización, o feito, a cimentación, fai que desaparezan zonas de xogo, porque xa é imposible de xogar ali. Case imposible, vale, nunha cancha de básquet. Sí, pero antes, donde se xogaba era no césped, na terra, na area. Sí, fora, era, diante a porta. Ese era o lugar de xogo, totalmente. Porta. Podía aparecer o que eles quixeran. Os que somos da aldea xogábamos por todo o que nos permitía o agro, todo era aproveitable. Claro. E non só eso, senón é que hoxe encántame ser aquí un manifesto andante dos xogos tradicionais e da importancia que é que permanezan no tempo, porque forma parte da nosa tradición, da nosa identidade, da nosa cultura, e ao final é unha maneira que temos nós de seguir entendendo a comunicación cos nosos avós, ou mellor cos nosos pais, que é un punto de encontro, que se deixa de xogar aos xogos tradicionais, pero en verdade é algo que podes xogar cos teus avós. Cantos avós ou pais vemos que pues, xogan cos seus fillos a poñerlle a pantalla e sí, nada máis. Sí. Sabes, é moi triste, cando en verdade hai puntos de encontro, e o xogo tradicional é un deles. E axuda un montón a que os nenos aprendan a dialogar entre eles. Oi, que facemos? Como facemos? Ao mellor eu acórdome que pasaba media tarde discurrindo a que xogar, atopando material para recrear eso que quería facer, e logo xogabas media hora, non che daba tempo a máis. Sí. Pero facíalo. Sí, o xogo era sabes? intentar xogar, sí. E era un contacto super genial ca naturaleza, porque era como paus, paus de berzas, que sei, pedras, landras, ervas, ti atopabas o que sabes, o que había por ali, e Os con que eso... nacemos na aldea xogábamos co can e co gato. Eu que debo dicir que non xogo, que fixen eu matei un gato. Que va. Uf. Así vos lo conto, Sin querer. Contanos Sin eso. querer. Diante a miña casa, non vivimos ali agora, pero había unha pradería moi grande, había unha palmera, a típica palmeira que hai moitas. E caían palmas, eu fixen unha corda de palmas de 100 metros, eu era un neno de 6 ou 7 anos, de 100 metros, nun campo grandísimo que tiñamos, e atei por un lado o can e por outro lado o gato. E facíame ilusión ver como tiraban un polo lado, pero olvideime, separeinos, deixeinos. Eso foi un domingo, corteinos pola mitad e deixei unha corda a cada un. E o día seguinte marchei para a escola e cando volvín ás 5 da tarde estaba a miña nai esperándome na porta e dixeme, fixache a boa, matache o gato. Eu, como que matache o gato?
deixache a corda posta, foi pola cociña, unha cociña bella que había atrás que estaba mellor, que había unhas vigas cortadas, pegando saltos, enganchou Oi. e aforcouse. Tal cual como vos lo conto, Bueno, matáchelo ti ou matouse el por non ser moi consciente da que... Bueno, é por deixarlle a corda posta ao pescozo. Deixei unha corda de palmas de 20 metros e o gato... Ainda o que tirou dela. E iso non rompía nin pa diola, O gato era pequeno, claro. Mima. Eu lembro de cando me levaban a mítico a traballar e deixaban ali ao lado da leira que te perderas ali o tempo. Eu acordaba a facer algo terrible, que agora eu penso, era terrible, pero daquela divertívame moito, que era, sabedes que para regar as leiras hai fontes de auga e a xente fai regatos. Regos, claro. Para que distribuir a auga? Eu dedicaba a matapalo. Claro, o veciño non lle facía moita ilusión que chegara ao día seguinte e ver que alguén estuvo ali destrozando. Cuidado cos regos que xa houve mortes, Sí, que se quitan o mover auga. Quitar auga, vanche de noite ás 4 da mañá a cambiar os regos da auga. É verdade. Eu teño unha anécdota de eso dos campos de botar as patacas, a recollelas. Cando botábamos as patacas, había que chamar pola vaca, que iba xarando. Entón había que chamar pola vaca. E os meus amigos estaban ali, por ali, mirando, xogando. E eu estaba, eran as patacas na miña casa, e puñeran a chamar da vaca. Toda a tarde eu quería xogar, entón empecé a chamar torto. Chamar torto? Chamar é conducir, tirar da vaca, Sí. conducir. Ajá, sí, sí. Entón O sea, empecé a deixar torto, vale, xa torto. te entendín. Empezou a vaca a facer facer curvas. eses. Eu que iba atrás arando, a ver, aguanta, quitado o neno dai, que non aguanta da vaca. Entonces, la marcha dai que non vales pa nada. Que boa técnica, apuntade aí, É unha técnica moi meque-meque. Entonces, abotei o rego, fixeron un rego torto, e como non sabía chamar, mandaronme xogar e que puñeron un adulto a tirar polo... Esa é boa. Había que... Esa é moi boa. E vos a que xogabades? Eu acórdome É que que de todo o que eu me poidera imaginar, eu dos mellores recordos que teño é na casa da miña abuela xogar. Isto preguntei a miña prima, que ten tamén, bueno, ten 13 anos, é o que che digo, criouse nunha aldea, estáse criando nunha aldea. Entón, claro, eu pregunteille que a idea de, pois eu xogo a isto, que de non saber a que se refería. E, sin embargo, sigue xogando a mesmo que xogaba eu cando era pequena, que é coller a bicicleta. Acordadesvos estas cousiñas que se poñían nas rodas, que cada vez que xiraban facían clacata, clac, clacata, clac, sí, clac, sí. Sabes? Eu pensaba que estaba enriba dun cabalo. A miña bicicleta era un cabalo. E iba por aí adiante, en plan, cataclac, cataclac. E xogaba as cociñas. Collía erva, caracoles, facían papuladas ali. Bueno, as de Dios, calquera cousa. Nos eso da roda poñíamos yo ahora paso a parte de xogar na aldea cos meus amigos da aldea, que son dúas. Unha era esa, o andacamiños, se chama, non sei como lle chamates vos, que é unha roda con un pau largo que apoias no ombro e que leva un manillar. Ostra! É que vas conducindo, andacamiños, se chamamos, de Non toda a sabía vida. dese xoguete. Pois é un xoguete, eu divertínme moitísimo con el. Era unha roda de madeira, que saía un pau moi largo, como un mango que apoyabas aquí, Sí. e que tiña un manillar. Que Entón guai. ibas levando o andacamiños por onde querías ti. Eso era tan sinxelo como divertido, o andacamiños, porque había que non tiña máis bonito, máis rústico, mellor feito. Home, claro. Sí. Case todos os xogos de antes eran super sinxelos de facer. Pero hai un xogo que inventamos o meu amigo Manolo Maiseu, que era xogar ás orquestas. Dime co micrófono, era un pau de berza. Pasámolo, no, era unha vara. Pasámolo o tempo que xogamos, pero quero dicir, o que tempo que xogamos ás orquestas e o ben que o pasamos, porque nas aldeas sabedes que as casas están espalladas, entón a casa de Manolo e a miña estarían en liña recta 500 metros, así de fronte, 500 metros, 600, pola pista había que dar máis volta, e el tiña ali unha aira onde tiña un altillo, onde poñía a súa orquesta. Eu tiña un cobertizo en frente da del, tamén así medio estilo, porque tiñas que buscar o palco, claro. Tiñas que buscar o palco, pero unha orquesta con batería, con cubos de pintura, con non sei que, guitarra con un forcado así aberto, saxofón feito, micrófonos clavados. Bueno, entón tocábamos e intercambiábamos, tocaba un pedazo eu, cansábamos, entón cambiábamos as orquestas. Agora os satélites deixan de paso aos magos de España, e así pasábamos tardes enteiras xogando ás orquestas. Que maravilla. Pero o máis emocionante era buscarlle o nome. Porque todos os nomes estaban pillados, os satélites, os magos de España, los players. Entón tiñamos que buscar un nome. Así, eu recordo un nome que lle busquei á miña, que me durou moito tempo, porque lle cambiábamos de nome, que non me explico como era me gustaba tanto aquel nome, que se me lo digo. Chamábase a miña orquesta
un grupo musical, non chegaba a orquesta. Los Ceniceros. Como vos lo conto? Non é un mal nome. Para un grupillo de rock non está mal. Los Ceniceros. E ali facíamos unha festa que che digo, pero eu lembro iso como unha diversión tremenda de neno, de 8, 9 anos, e vas con teus pais á verbena, vía a orquestra que tocaba, que o grupo que viña, os grupos, además buscabas os nomes, porque había, lembro un grupo que se chamaba Los Gamos. Los Gamos. Que viñan de Asturias. Era un grupo que xa era un grupo así medio modernito, rapaces novos. Los Gamos. Non eran ni los Ciervos, ni los Alces, non eran los Gamos. E a min aquel grupo fascinábame. Eu quería ser como los Gamos. Bueno, un saúdo para os gamos se nos están escuitando. Ao mellor son de Asturias. Nunca se sabe. Son de Asturias, ao mellor. Era divertidísimo xogar as orquestas. Eu pasei no bomba. Bomba, de verdad. Todo tiña que ver ca imaginación e con conseguir con poucas cousas o que ti quixeras facer ese día. E cantábamos as cancións de moda, claro. Eva María se fue, La fiesta de Blas, Cara de gitana, non sabedes de que falo. E daquelas, no, pero daquelas, ollo, porque aí tiñades aínda... O sea, non podíades escoitar no Spotify, explícame. Nada, o que tiña un casé xa era un privilexiado. O que tiñades era unha memoria alucinante. Iba a tirar as verbenas, claro. Cos pais, acompañabas a teus pais á verbena e ibas xogar por ali a xogar a acollida, como chamamos nosotros, non sei como chamades vos. Ao escondite. O pilla-pilla. Non, o pilla a collerte, a xogar a acollida. As agachadas, os escondite tamén xogábamos, pero nosotros xogábamos máis a acollida, que era máis sinxelo, collerte. Sí, o pilla-pilla. Sí, o coller, sí. O tula. Non chamamos a acollida. Acollida. E ti, Miguel? Está aquí todo coloriño. Claro, é que vémolo aquí... Miguel non xogou de neno. Claro, non xogaba. No. Estudaba, iba a traballar, non se perdía o tempo. Miguel xa miraba aí que pasaba ca iglesia. No. Eu tive unha situación de privilexio que de pequeno criaime os primeiros 10 anos da miña vida foron na cidade e logo pasei a vivir nunha aldea a partir dos 10, 11. Entón eu creo que vivín eses dous mundos de o que xogábamos na cidade e o que xogábamos logo na naturaleza, que é o que decíades vos, de aproveitar calquer cousa disponible. A máis, o mellor xogo de todos é a imaginación. E unha cousa que hoxe en día se está privando. Ora os xogos son bastante rollo, comida rápida, danlle todo preparado, danlle a tablet, o xogo indo no tren outro día indo, había unha nena berreando e a nena colocou a tablet encima cun xogo de facer granjas e ala, pa'lante. E deixou aí, e a nai co móvil. Entón hai como unha desconexión pais-fillos que non había antes e nós tampouco es que sexamos moi maiores, pero eso, fai 15 anos ou así, eu tiña esas ventaxas de poder haber visto eses dous mundos e o agradezo. E non sei, nada máis. Como experiencia personal. Imagínate aí 40 que teu. Claro, é verdad. Ou 45. Pero hasta o que recordo moitísimo na miña aldea era que o que máis tiña, o que máis se lle tiña envidia aos nenos que tiñan era un tractor, un xoguete tractor, sí, claro. Era o que máis grande tiña o tractor, mellor estaba no escalafón social. Sí. Da aldea. Eu acórdome que cando meus avós compraran o tractor novo, había mini tractores, según compraras o modelo que toca, podías levar un tractor pequeniño destes xoguetes. Ese, refírame a eses. No, pero... No, de xoguete, destes claro, con batería, pero compraron refirmos tractores de xoguete, de plástico, plástico, os nenos berreaban por eso ali na. Era o xoguete nas tendas que había nas verbenas, o xoguete máis solicitado era un tractor, deses que claro, bolsos envoltos en bolsa de plástico e... Era eso ou xogar co tractor de verdad. Que ao final sí que xogaba, porque te puñan ali ti a conducir. Ademais xogabas ali, claro, no campo, ibas co tractor por ali a imitar, o que facían os adultos, porque moitas veces recreabas esa realidade, E esas cousas que faz traballar a imaginación para recrear esas realidades agora non están, creo, non están tan presentes como antes. Bueno, eu creo que os nenos que se crean agora na aldea siguen tendo estas cousas, non? Onde que cada vez hai menos aldeas. Hai Play 5 tamén, pero sí. Menos aldeas, hai menos colexios nas aldeas, perdón. Hai que falar dun videoxogo que meu curmán, que é gandeiro, e de rapaz adolescente, xogaba a un videoxogo que era simulador de conducir tractores. Sí, exactamente, de facer a túa granxa, claro, e ibas a arar, ibas a puñar nas patacas. Mira. Esto virtualmente. Claro, pero esto, podes descargarte ahora mismo para o móvil perfectamente. Non sei se para o móvil, pero por ordenador podes xogar. Seguro. E o gracioso era que xogaba eso na casa e pois iba a facelo de verdad. Pero hai moitísimos xogos que co paso do tempo siguen existindo, pero en outros modos. É dicir, por exemplo, eu non sei se vos acordades do que era a zoadeira. A zoadeira? Bueno, na nosa zona chamábase zoadeira. Era, ti colles un cordón, metías un botón,
dabaslle voltas ao cordón co botón, estiraba a corda, entonces o cordón empezaba a dar voltas. Zoaba, Pois claro. agora, claro, zoaba. Agora é o spinner, este spinner que se leva tanto, que é como unha especie de un triángulo. un triángulo que ti colles polo medio, entonces darlle unha volta e empeza a dar voltas. Sí, E eso empezou que- a ter superhipnótico. superhipnótico, Sí, sí, eso que sei. chaman spinner. Ou, por exemplo, antes cando había, non sei, na casa che traía un electrodoméstico con papel de burbullas, eso era o mellor que che podía pasar ese Estaba día. reventando burbullas 2 horas. Pero tranquilamente. Moi relaxante, así estábamos relaxados. Pois agora existen os pop-its estos, É verdad. que son como pues, cousos de plástico que lle das así co dedo para desestresarte. É verdad, nunca De era. colores, de formas diferentes. E para min o sustituto das bolas é os tazos. Claro, É que pois sí. É un pouco, a ver, non corren por como unha bola, pero o tazo era a mesma función, intentar quitar os tazos aos demais. Sí, un pouco, sí, eso. Ou, por exemplo, o trompo derivou tamén nos estes made blades. Os que pelexaban entre eles. Claro, que eran como ti xa non había a técnica da corda, como lle chamabas a corda? Nos peola. Peola. Piola ou peola. Pois xa non había a técnica da corda, no. Ajá. Ti metíaslle como unha especie de serra ao trompo e cando tirabas por ela para atrás, o trompo salía. Xa salía, sí. Pero o sí, trompo sí. era moi agresivo, que Sí, tiña sí. como cuchillas Pinchos, de arredor, sí, non joder. cortaban, Xa, evidentemente, xa. pero era así como ese cambio. É verdade. Ou, por exemplo, a porca. Xogastes algunha vez a porca? Non. Que é realmente como o golf agora. É como é. Era ti collías, era con paus e xogábase cos bugallos dos Das espijas. No, de calquer tipo de árbol, porque os bugallos era como pois unhas boliñas que Sí. que creaban os árboles que tiñan pois bechos, tal. Entonces collían os bugallos, era un pouco como xogar tamén ás canicas, era unha mezcla entre as canicas e a billarda. Entón, cos bugallos utilizaban o bugallo como pelotiña e collían un pau, entón había un burato no medio que era a porqueira. Entón ti collías o teu bugallo e tiñas que intentar metelo dentro do burato. Era así de sencillo. E cos teus bugallos podías ou metelo no burato do medio ou darlle ao do resto para desplazalos do burato. Un pouco o mesmo E método. chamábase porca ao sitio onde había que metelo. Sí, a porqueira, creo que era. En plan, a porqueira. Nunca, tal oído. A ver se vende porca, que é o de cando tes un parafuso, Sí, sí. atas ya porca. Pode ser. Digo cho eu. Pode ser, non se Pode descarte. ser, Pero pode agora ser. viría sendo un pouco como Pero ese xogo o golf, nunca oín falar dele. Que Non- forte. sí. Pois sí. É que da Arzúa ou donde? Ui. lendo. Arzúa é un paraíso único que teñen a súa microclima, micro todo. É Melide. Estou dicindo isto maldito Estás sea o falando día. ben de Melide? É que estuve me informando e resulta que hai un xogo tradicional específico de Melide que é o lanzamento de boina, que está ahora mismo que casi nadie xoga xa a él. Xente de Melide, de arredores, por favor, volvede a coller este xogo e poñelo outra vez de moda. Era un pavo espetado no medio de calquer sitio, entón, ou un cono, o que fora, e tiñas que coller a boina, lanzala e chantala enriba dela. Eu quero xogar. Así de sinxelo, pois estáse perdendo. Eu É quero igual que xogar. hai unha Liga Nacional de Billarda, exixo unha Liga Nacional de Lanzamento de boina. De boina. Sí, Lanzamento difícil, de O boina. material difícil de conseguir non é. Non. É unha boina e un pau. Pois habría que averiguar cando fan, se é que fan, ao mellor xa non fan, algún É que eu xogo, creo que campeonato. non. Eu que lín é que estaba en perigo de extinción. Si se pode dicir iso dun xogo tradicional. Facemos o primeiro campeonato de lanzamento de boina. boina, Eu vale. opto que sí. Poñémolo en Arzúa. No. Podémolo poñer no linde, entre Arzúa Para que e se Melide. enfaden aí. Na fronteira, exacto. Non é mala, non é moi complicado. Non é complicado, non é, non. Que boa, Exacto. que boa. Pois son unha manchea de xogos que en verdade agora pois xa non son xogos No. tradicionais, pero que se convertiron en... Queres que vos diga algo Algo novo. super sorprendente? Que? Rematou o programa. Non. Sí. Hostia, xa pasou. Pasou xa o programa inteiro. Non deu tempo a nada. Como vos quedades? Eu, sinceramente, sinto que me acabo de sentar a falar. Sí, a verdade, sí. Que mal.
Eu non dixen nada desta superfolla preparadísima que me trouxen, Ao final non dixen nada, Miguel casi, ten unha folla inteira preparada e só se dedicou a falar da súa Garabatos. Pero é que se experiencia. puxo o avó cebolleta a contar batallitas. Sí. No, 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 queda alguna que prefiro escoitar un par de batallitas máis que soltar o que tiña aquí posto, Ele está acostumada a non falar da súa sección porque se remata. Está acostumada a que lle roube, se queres incluso. facer fai un estende este programa máis. Non se pode, non tiñas algunha cousa que fixeches Sorpresa. antes. Ou xa foi. No, Ou xa foi? a sorpresa era xogar ás orquestas, digo. Hostia, vale. Que sí vale. que era boxeo. Un xogo inventado por min. Claro, Además por Manolo. Xogar ás orquestas. Eso é un xogo que inventamos nós. Ninguén xogou nunca iso. Claro, e a día de hoxe credes que os nenos siguen inventando xogos ou como que ya van todo xa cociñado, esas cousas estánse perdendo? Ambas. Eu penso que é un pouco das dúas. Eu tamén. Incluso xogan dentro do mundo virtual, inventan xogos. A creatividade cambiou de sitio a Sí, veces. sí, Tamén, o mellor pode pode ser ser. iso. A rapazada sí, dentro claro. do Fortnite, dentro do Minecraft, fan eles o seu mundo, é certo que teñen outras pezas, están sentados. Son outras ferramentas, outras dinámicas, pero... Sí. Pero, dende aquí, nenos e nenas que nos está escoitando, pais, nais, avós, aboas, creo que o xogo tradicional, o xogo en xeral, é un bo sitio de encontro para familias, para socializar, que ao final pois, é algo que nos nace solo, porque é que nadie nos di, tedes que xogar, no, é algo natural do Home, ser humano. claro. Necesitamos xogar e pasalo ben. Pois, jolín, falade cos vosos pais, cos vosos avós, xogade xuntos, que se perdeu eso tamén, o de xogar en familia, o de xogar con un grupo de amigos, agora todo é como moitísimo máis individual. Sí. Aproveitade eses lugares de encontro que eu creo que son bonitos, sí ou non, Miguel? É que se che din que tes... é que se che din que tes que xogar é como xa hai unha obligación aí polo medio, entonces eso non funciona. Deixa os creo, xogos ¿no? e que Tú tes que deixarlle migas aos nenos. Tes que deixarlle pistas. Eu Vayan estou por os ahora camiños. obsesionado co lanzamento de boina. Ora teño na cabeza e quero facer lanzamento de boina. Xente que nos está descoitando, queredes un lanzamento de boina, Fora coñas. bueno, unha liga ao mellor aínda non, pero Unha velada de boina. unha velada de lanzamento de boina. Unha exhibición, Sí. así unha... A ver, ainda temos moitas cousas no tinteiro, como por exemplo ir catar empanadas. Es que demasiadas promesas, Sí, estamos pero eu acumulando creo aí. que o lanzamento de boina é moi viable. O das empanadas non é mala cousa, Queres Pero vir podemos nese xuntar, programa? juntamos os dous, juntamos O das- lanzamento de boina. Antón apúntase o da empanada, pero non o da boina. sí, eu son moi larpeiro. Non hai problemas de tolerancia a ninguna comida, cómese de todo. Afortunadamente, non. Pois creo que xa hai outro meque máis para o programa das empanadas. Sí. Bueno, eu son de familia de panadeiros, así que aí algo controlo. O premio. Bueno, catador. O premio é unha empanada, o que engane o lanzamento de boina, claro. Non é mal, Facemos aí un E dos por un. para ofrecer esa empanada temos que ir catalas antes, Sí, Miguel. ui, que ben fiado todo, por favor. Esta temporada pode rematar moi ben. Pois, jolín, espero que a todo o mundo que nos estuvo escoitando lle pasase tan rápido como a nós o programa, porque fui un visto non visto. Nada, que, jolín, moitas grazas, Antón, por vires, a O verdad. luns volvo, non vos preocupedes. Pois Sí. genial. Aquí os meques tamén por vir, a Juan por estar na cabina e a todas e a todos vos por escoitarnos e nada, que nos vemos a semaniña que ven e nada, se sede moi felices.